María. Pon as lentes que comezamos coas noticias. Que hoxe teño moitas cousas que dicir, Xeva. Sí, porque... Aí está. A ver, que nos poñan a rafagadas, non? Dixestes noticias. Noticias, dixen. Oye, pois nada, non nos fan caso hoxe. Imos coas noticias! Vamos, Ahora sí. Ahora ponte intensa, Eva. Consumir demasiada información negativa empeora gravemente os síntomas de ansiedade e depresión segundo o estudo no que participaron 942 persoas en España, Eva. E fai falta que falen 942 personas. Por si Para saber 90. eso. Home, iso con 3 xa son suficientes. Pos as noticias un día que vayas comer cos teus sogros e con teu cuñado e xa me dirás. Sí. Segundo a Organización Mundial da Saúde, as mulleres son, como sempre, as máis afectadas pola ansiedade e a depresión. Que che parece iso? Pois o de sempre. Eu apostaría, non sei, a que é sempre porque queremos chegar a todo. Quen? Nós, as mulleres, porque queremos chegar a todo, entonces temos máis depresión e temos máis ansiedade. E é verdad que queremos chegar a todo e a veces non podemos estar en todo, por eso eu chego sempre tarde a todos os sitios. Ao final, teño estrés crónico. Sí, diagnosticado. Diagnosticado teño TDAH. A boa noticia, Eva, é que hai... Oja, no, É certo Teño isto. diagnosticado TDAH. Pasa nada. A boa noticia é que hai técnicas. Hai moita xente con TDAH. Hai técnicas, Eva, para reducir o estrés, a ansiedade. Din que a forma máis sinxela, Eva, se ti queres, a meditación. Meditar é maravilloso para iso. Meditar. Sí. E ver o móvil así tirado no sofá con casamos de fondo, vale como meditación? Pois non. Pois entonces desanótame. Pois desanotada quedas. Eva, ti hai pouco, ademais, comezaches con yoga e todo. E que? Como che vai? Mi ben. Non me notas xa os chakras máis alineados. A verdade é que xa che vía o mellor Estes cara. dous están alineados. Están alineados. Eu non o decía exactamente polos chakras, senón porque hai un novo estudo que traio, Eva, que din que os efectos do mindfulness son efectivos para mellorar os síntomas de disfunción sexual nas mulleres. É dicir, as mulleres que participaron en tarefas de mindfulness, que incluían a atención cara ás sensacións así dos xenitais, exactamente como o clítoris, melloraron a súa satisfacción sexual e tiveron menos malestar psicolóxico. Ti ves que importante é o clítoris? Mira que hoxe non daba para falar do clítoris, Daba. pero aínda así conseguistes metelo. Eres unha fenómena, Gracias. Viva o clítoris! Madre mía. E entonces onde diste que dan esas clases? Para unha amiga miña que en Boiro non hai deso. Pois páseche o contacto. A ver, máis trucos. Un estudo da Universidade de Oxford descubriu Cantos que estudios, verdad? cantar en grupo, Eva, que ti cantas moi ben, é beneficioso para a saúde e a felicidade. Ah, sí? Sí, polo tanto, mellor sexo. Pois entonces ir ver as orquestas xa é terapia, Bueno. non? Xa parecía a min que cando estaba nas orquestas non estaba tan estresada. Non sei se era por cantar ou polos chupitos de tequila, pero estrés non tiña, Tamén... Perdón, é que me acaba de decir a directora ¿Qué? por aquí, Eva, ponte máis dereita. Ponte aí. Saca peito, Eva. Que non me poño dereita porque se me ve moito a barriga, a ver. Xa está, así, ala. Eva, vouche falar agora dunha nova moda que non sei se a coñeces, que é din que é unha moda entre os millonarios, que está arrasando. Sabes como se chama? Sabes como se chama a nova moda entre os millonarios? Entre non respirar e atenderche a ti, non sei que facer. E o TDAH xa está todo, non? Como se chama? Pois esta nova moda que arrasa entre os millonarios chámase puttering. Sabe o que é? Sí, a ¿Qué? putivuelta de toda a vida. Non exactamente. Non é a putivuelta? No, consiste no que chaman vaguear con intención. É unha terapia antiestrés. Xa estamos coa secta esta da respiración. No, a ver, o puttering consiste en, por exemplo, Sí. Cociñar, planchar, limpar, pero todo isto hai que facelo moi lento, así despacio e consciente. Din que axuda a meditar e a sair así do modo automático. É dicir, posta a fregar os platos e ti pensas, estou fregando os platos. E ve a espuma aí e chu. Visualizando, focalizando, lento. Xa. Sí. O sea, estásme dicindo que, por exemplo, Roberto Vilar, cando está estresado, frega os platos. Non o coñezo tanto, pero posiblemente sí. Pois xa che dixo eu que non. Vai, tontería. Aquí o noso público practica puttering. Puttering, Puttering. Puttering. Vai ao comité de expertas, por favor, pregúntalle aí. Que tal? Aí xa teño un micro, que maravilla, facilita moito ollo. Sí, trae.
Que tal? Como estades? Ben, ben, Moi ben. Como vos chamades? Poñedevos de pé. Como vos chamades? Eu Beni. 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 De Tiradevos Benita. para a cámara, de Eva. Benedita. Benedita. Ai, de Benedita. Ali, mira, a xente está ali. Ali. Ai, e ti como te chamas? María del Carmen. María del Carmen. Vos como vedes isto do puttering? Pois non o sei, Eu tampouco. A vos, Ese é moi lento. a vos relájavos. A mí non me relaja nadiña. Estresa máis. Cociñar, relájavos. No. No. E si cando hai festa no pueblo que van 35 personas comer a vosa casa, relájavos. No. No? Estrésate. Estamos estresadas. María, é que a mí non me Pero a ver, funciona isto. o mellor é poñelo a prova. Mira, Vamos para aí que poñelo a temos prova. aí. Vinde comigo. Ímolo poñer a prova. Vamos limpiar, Vamos a limpiar, vamos a vale. ver. Isto, vamos a facelo ben. Vamos a poñer unha música relajante Sí, sí. e cada unha collede unha balleta, Unha valleta, ou o que queirades, Bueno, Dame a mí unha tamén, para que Toma. quero practicar eu tamén isto. venga. e cando eu vos diga, comenzamos a limpiar, vale? Eu non quitei as Oh, lentes. hai que sacudilo. Me cago la má. Por exemplo, coller... Aí vai. Bueno, é que me estás estresando ti, Mari Carmen. Da frejolla, Ai, que- xa que eu todo. Mari Carmen, e como se chamaba así, perdón? Beni. Beni. Beni, ponte... Vamos alá, chicas, concentración. Onde vou? A ver. A ver, Ti vamos colle algo, ti colle algo ou limpar aquí a mesa. Collede venga, va. aire, por favor, vamos alá. Este é o puttering, Para meter barriga. Practicar puttering, por favor. Dalle, dalle. Espera, vou limpar os mocos eis. Por favor, focalizade. Non se vale rir, Hai que mirar o Hai que que estás mirar. facendo, sí? Hai que mirar. Espera, aquí vou limpiar todo. Moi ben, Eva. Eva, máis lento, así agáchaste. A ver, ai. Vamos a poñer aí. Eva, Poñémola aquí. Tá. Agarramos o tarro. oye, pois... Nin tan mal, eh? A mí non me relaja. A mí non me relaja. A ver, vamos a ver. Si vos concentrades, relaxa. O cousa é facer as cousas con calma e con tempo. Que non, quen ten calma e quen ten tempo? Ninguén. Canto máis pronto. A ver, que conste que a min limpar ten certo gustillo, ¿no? Porque despois ve as cousas limpias e dis, Claro. ai, que maravilla. Pero que traballo me dou. Traballo do, pero... A ti gusta, Cheva, ver cando a casa queda toda limpa. Sí. Pero iso non é puttering. O puttering No. é disfrutar do proceso da limpeza, por exemplo. Pois non me gusta. Non Pois me ya gusta está, o pois ya puttering. está. Veña. Non gusta o puttering. Pois nada, forte Moitísimas aplauso gracias. para Beni e Mari Carmen. Por favor. Que desastre E ahora esto con todo. este chiringo aquí montado, Eva. Toma o micro.